A sección de ballet da Escola de Música de Chantada deu por finalizado hoxe o curso. Foi ás 5:30 da tarde na residencia de geriatros. A representación que se levou a cabo foi Giselle, de Jules Perrot, con música de Adolphe Haddam. Unha adaptación infantil preparada para esta especial ocasión. Ali os alumnos amosáronos o moito que aprenderon este ano. Deixámolos cun anaco deste ballet.